Alda Hotels inaugurou en Corrubedo o seu novo proxecto que inclúe restaurante A Nosa Taberna. A compañía reforza a súa presenza na comarca, onde ten xa 4 aloxamentos. Posta de longo do Hotel Alda Corrubedo e A Nosa Taberna, novo proxecto de Alda Hotels na comarca do Barbanza. Esta mañá presentouse esta iniciativa coa que a compañía reforza a súa presenza na contorna, ampliando o seu volume de negocio que se estende a nivel nacional. Estamos hablando de una compañía que tiene más de 100 establecimientos en todo el norte de España, más de 3.000 habitaciones, hacemos o generamos más de 1 millón de pernoctaciones al año, somos más de 750 empleados directos y facturamos más de 40 millones de euros. Sin duda son números que pueden resultar impresionantes, sobre todo, ya digo, para mí, cuando pienso pues, en ese origen no tan lejano de haber abierto un pequeño hostel en Santiago hace ya casi 20 años. Ribeira foi a primeira posta da compañía no Barbanza e deu inicio a unha incursión que suma xa 4 establecementos. Seguimos entrando en el Barbanza a través de 2 establecimientos en el Ayuntamiento de Boiro, uno en Boiro y otro en Escarabote, que es el Alda Barraña. Y por último, incorporamos el Alda Corrubedo, que es donde nos encontramos a día de hoy. El Hotel Alda Corrubedo es el único de los 4 que es un establecimiento de nueva creación, o sea, el restaurante en el que estamos ahora mismo, que se integra dentro del mismo hotel, sí que existía, pero lo que son las habitaciones, lo que es el hotel, ha sido abierto por nuestra parte. Bien, como decía, se integra esa parte de alojamiento dentro de una parte de restauración. Hemos constituido una sociedad que se llama Restauradores de Comida Atlántica, donde hacemos o pretendemos cubrir las necesidades no solamente aquí a nivel local, sino en todos los establecimientos que tenemos en Galicia, con grupos, pensiones, etcétera, y aquí disponemos de una cocina central donde se elabora la comida que luego se sirve, como digo, en el resto de hoteles. A Nosa Taberna non só será o restaurante do Alda Corrubedo, senón que tamén está aberto a realizar caterings e eventos. O Barbanza é especial para Rodríguez polo seu pasado familiar e garante traballo e apoio tecnolóxico para que os hospedes estean como na súa casa. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, afirmou que é unha honra que Alda Hotels realice unha nova apertura no municipio. Ribeira é unha paraxe única, é unha paraxe turística que está en plena expansión, a donde para nós, pois, a verdade é que veña unha empresa con esta traxectoria a implantarse no sector hosteleiro, pois é moi positivo que ademais dese primeira apertura en Ribeira, recollendo pois o que é un emblema casi tamén do noso concello, como era aquel Hotel Áncora, que agora é Alda Ribeira, hoxe poidamos celebrar pois esta apertura de Alda Corrubedo. En Ribeira creo que temos as pezas fundamentais para ter un turismo de calidade, que por unha parte pois é ese territorio con moitísimas playas, un dos territorios con máis kilómetros de playas de Galicia. Tamén estivo presente o alcalde de Boiro, José Ramón Romero, que deu os seus parabéns a Rodríguez por impulsar o seu negocio e o Barbanza. Unha boa noticia, estamos traballando en ese senso, non? De ter maior capacidade hoteleira na comarca, porque adolecemos de camas no Barbanza, e iso creo que é un día de celebración, de cesarlle todos os éxitos do mundo e que siga abrindo novos hoteles aquí no Barbanza, porque sabemos do que estamos a falar, sabemos onde vivimos e, bueno, eu creo que o temos todo, eu creo que vivimos no paraíso. O representante da Xunta neste acto foi o director da Axencia Turismo de Galicia, Xosé Merelles, que destacou a satisfacción do goberno galego pola aposta dos particulares polo turismo. Máis importantes para a economía galega nestes momentos. Decía Alberto que o turismo e a hotelería é persoas coidando a persoas, e eu non atopo unha definición máis axeitada, porque realmente do que se trata é de que haxa persoas traballando, disfrutando mentres traballan, pois atendendo a outras persoas que están disfrutando dun destino, neste caso con esta natureza tan desbordante, pero con unha cultura e unha gastronomía que, a verdad, constitúen un dos destinos máis importantes agora mesmo de Galicia. E puxo en valor o traballo impulsado tamén por Barbanza Arousa. O responsable de Alda Hotels apuntou que con esta apertura dáse un paso máis nunha zona moi importante, a vez que se reforza o compromiso da empresa co territorio.